Benvidos a Todo Mal, o programa que pensa que kombucha é un general angoleño. Cabeceira. Todo mal, vai a vida polo carallo arriba. Vou a escoitar a dous subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quero me matar. Todo mal. Faime gracia que me digas, faime unha señal para que baixe a música, che faga así a señal de baixar e que non me baixes a música. Bueno, porque eu dixen, faime unha señal para que baixe a música. Pero baixar cando eu queira. Vale. Está ben, A ver se tendemos que manda neste podcast. neste podcast. Que tal, entonces? Como estás? Non nos chegou a oferta aínda de ten. De ten? Preocupado por eso. Non nos chegou a oferta para ir traballar ao mesmo canal que Sálvame, pero xa temos 50.000 seguidores en Instagram. Toma! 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 Que, por que eso, que che dan por 50.000 seguidores? pois dannos que vamos a deixar de ser graciosos. Ah, bueno. Entonces, este non é moito podcast- cambio para ti. Este podcast xa non vai ser divertido, vai ser aburrido, vai ser conversacional, que lle chaman. Ah, sí? Podcast conversacional, sí. Ostras, e vai entrar agora unha persona que é millonaria a decirnos como hai que facer para ser millonario e as cousas sempre son o mismo de hai que tener buen ojo, trabajar e arriesgarse e o seu riesgo foi que seus pais eran ricos. Pode ser. Bueno, pues non me parece mal de todo. Pois... E ti que tal, hombre? Que sempre lle preguntas aos demais e nunca nos preguntamos como está a chica esta do pelo de león? Pois deprimida como sempre. Perdón, de león, non do animal, que é un pelo precioso, digo de león o sitio, que é un sitio que non ten nada, que é un sitio cativo, que nin siquiera está mal. É un sitio... É un sitio neutro. Claro. Neutro. Sabes a xente neutra, que non che cae ben, nin che cae mal, Nada, non das opinión. que quedas con outra persona e di, que tal Javi? Quen? Quen? Que tal Luis? Que che tes que definilo polo color que leva de camiseta. O que vai sempre que camiseta negra. Ti que conoces xente de dibujos animados que podes conocer pola roupa. A xente que conoce polo cámbiase de camiseta. Pero hai xente que leva así un look moi representativo, que podes definirlo só que súa roupa. O Simpson. Bueno, a min pásame, vale? Pois, nada, hai que celebrar que ven o bo tempo, verdad? Non me fío. Non te fíes? Isto xa me dixeron varias veces. Eu vou de uñas con eso. Sí, non te fíes, No, porque... eu- Bueno, hoxe viaxe en manga corta. Mima, acorde para te jersey. Sí, moi gallego, era super galego. Sí, e a cazadora no coche. Galego Plus. Como as tarifas dos móviles, hai varias tarifas de ser galego, como as de Telefónica. As tarifas dos móviles non eran... Hostia, quería dicir delfín e salíame serafín. Delfín, sí, bueno, como A ver, un pouco delfín, como a dos... hipopótamo, un camión. Poñen nombres de animales, como os parkings, que tamén lle poñen. Sí. -3, la zarigüeya. Sí, porque te vas a acordar máis da zarigüeya que do 3. É a súa idea. Estamos no hipopótamo. Sí, é verdad. En la planta 2 ou no hipopótamo. Que depois nunca sabes se é un hipopótamo ou é un can de poller un pouco gordo, sabes? Pero bueno, é igual. Eso pasa che tipo que non tiñes un libro de animales de neno. Tiña ti. Que era moi que che daban un libro de animales para aprender os animales. E eu, por exemplo, sei má jirafa, sei mo hipopótamo, sei mo león, e despois dos que hai aquí en Galicia non sei distinguir un outro. É verdad. E aparte que eses libros eran moito de abecedario. É como, Sí. sabes, un K, un KB, un KC e así seguido, pero... Non profundizas. Pois mira, é que aquí pasa unha cousa, aquí no noso plató, que me gusta chamarlle a min a este jalpón, no noso jalpón pasa unha cousa que fora fai calor e aquí fai frío. É unha maravilla. No verán, no inverno, fora fai frío, aquí fai frío. É unha o noso jalpón é unha persona de ideas, fíjate. E dixen frío, vai con frío sempre. Joder, pero diste, hostia, fora fai calor en verán, dentro fai frío, en inverno será ao revés. No. É sempre a joder. No, sempre é frío. A joder sería que despois que fixera frío no inverno e calor no verán, como na maioría das Bueno, casas. espera un pouco, que ten Uralita e ao mellor bailamos dentro dun mes. Dentro do mes, se Dios quere. Estaremos cada unha na nosa puta casa. Efectivamente. Eu non sei onde estarás ti, pero vou estar na casa.
Bueno, Se tes planeado un viaje destes que nos deleitas a todos? No, ainda non, Con porque... 80.000 fotos do mesmo sitio? No, para a túa gratitud, que me vas a agradecer moito, non teño viaxe. Non te preocupes por eso, fai tempo que iré a silenciar. Pero eso é unha cousa que levas ti coa outra xente que te queira aturar. Pois non, de momento ainda non. Qué Pero pena. organizarei, se alguén me recomenda algún viaxe guai para o verán, que me avise. Se alguén me recomenda que me avise. O sea, porque non vou estar ao pendiente. Vídeme avisar. Vídeme avisar de que me de recomendar. Primeiro puñedes un comentario que pon recomendo ir ás Islas Seychelles e despois pon outro comentario que pon oye, avísate que hai unha recomendación abaixo. Aí está, ben? Confirmación en 2 pasos, que lle chamo. Algo así, sí. Que eu quería dicir que a miña casa tamén é de pedra. A miña casa non, a de meus pais, que agora hai en internet un furor con que son un hijo de puta con vivir con meus pais, que xa moito mete miedo, digo, pois, perdón, eu que queres que Perdón por ser pobre. Perdón. Podía vivir solo por aí? No, entonces claro, andar a zuzar aí está feo. É verdad. Está feo, pero bueno, é verdad, podía deixar de beber cerveza Bueno, home, é lo que... e vivir no coche. Pero sería unha vida tan triste que eu espero que a xente, se ten un mínimo de aprecio, me preferirá vivir con meus pais bebendo cerveza e... Entón, que dicía, a casa de teus pais, que lle pasa? Que é de pedra, igual que este galpón, e fai ese contraste de que sempre, de que fai frío, agora no verán, fai frío. Entón, eu, por exemplo, ahora estes días, sempre me sorprendo da temperatura que fai fora. A miña casa é como os ricos. Non saben o que está pasando fora. Non te enteras. Eu estou na miña casa con un polar, porque aparte estou con polar, e con pantalón largo de chándal do gordo, calcetín, pantuflas, a veces teño que poñer unha mantiña polas pernas, porque me gusta a min sentirme parapléjico. Porque o frío das casas de pedra é un frío que... Frío. É frío. Non é un frío que agradeces, é un frío de que me cago en Dios, que frío. Entón eu collo e digo, vale, teño que salir da casa por unha urgencia gravísima, ao mellor. Porque morreu alguén e hai que Claro. entierro, que demais. Entón, hai que vestirse. Vístome, e claro, eu vístome, E xa che rollo. costa traballo quitar a roupa, porque ese pijama que non quitas... Claro, hai que como o papel das magdalenas, hai que... Entonces, quítome o meu polar, o meu tal, e que poño? Hostia, se estaba un polar na casa, eu teño que ir para fora, habrá que poñer pantalón vaquero largo, sudadera, tal, e levarei chaqueta, salo para fora, mesmo unha bocanada de aire quente, e digo, coño, pois isto é? Como cando abres o forno, igual. Igual, o mismito, pero ao revés. É como se ti abriras o forno frío e lle fixeras... Pois sí, pasa moito eso. É que é unha situación que non sabes como levala. Porque que facedes vos para non confundirvos? Salides en polar a ver que temperatura fai? Abrides unha ventana, non contemples o. Viven nun piso. Non é mala opción. Porque agora tamén chega esa época que distía, despois tamén chega a época de terrazas. Pero unha época de terrazas non é de terrazas de ai que guai, vamos a unha terracita, non, terrazas 24/7. Esta xente que quere estar de terrazas todo o puto día, dá igual que sean as 8 da mañán, ás 3 da tarde e que non haxa sombra. Ás 3 da mañán, ás 3 da mañán. mañán. Da igual, terraza. Hai agora unha terracita, pero que son as 3 da tarde non hai todo, que terracita? Pero aproveitamos para fumar e tomamos un café con hielo, tía, pero... vai vir o helicóptero a botar chauja, que a calor que fai, se vai sendes unha chimenea. E, bueno, é un pouco, hai que gestionar iso tamén, eh? Sí, é verdade. Non é fácil de gestionar. É rollo... Estou na unidade queimador do hospital con unha insolación, pero tremenda terracita, tuvemos 3 horas de sol. A ver, hai que controlar un pouco. A parte pasa que hai xente que negase a vivir según a súa geografía. É dicir, estamos en Galicia. A terracita mola un huevo, que eso non o quita. Mola. A terracita non o mola. quita. Só a primeira. O teu calimochito, a tua birra na tua terracita, eso é maná. Hasta parece que presta máis falar e ver pasar a xente, parece que o mundo é menos malo. Sí, é verdade. É unha mentira como un templo, pero bueno, a terracita... Na terracita o mundo parece mellor. Parece mellor, é verdade. Depois vas para dentro e xa dixes, ai, é verdade que era todo unha puta mierda, mañá hai que ir traballar. Digamos que a terracita é sábado e dentro é domingo. Un pouco eso. Sí. E está genial, pero vivimos en Galicia. Entón, que pasa? Que se estamos de terracita estás moi ben, pero cando baixa o sol fai frío. Fai un frío que te cagas, sí. Entonces, ao mellor hai que saber rendirse. Eu, terrazas sí, pero
Pero hai Con horario. que saber rendirse. Non, con horario tampouco, porque a mellor ás 7 da tarde, porque hai unha nube ou porque tal, empeza a facer un frío que nin Dios, e hai dous que están... Ai, que vais estar, que vais estar. Estamos que nin Dios. Xa se botaba de menos, digo. Oh, esta terracita. En manga corta, porque non levaron chaqueta. No, Os claro. que arriesgan a terraza non levan chaqueta. Gafas de Son sol, esos valientes. gafas de sol, e xa non se ve nada, e... Ai, si, esa xente que leva gafas de sol de noite. Tamén. Sí, é o mesmo tipo de personas. E despois está, que tamén, que estou, eu mandolle un mensaje, por favor, a la hostelería. Por exemplo, as sillas de ferro. Que necesidade? No, as sillas de ferro mal. Que necesidade? Mira, as sillas de ferro hai que prohibiles. Desde aquí mando un mensaje can leva ese tema. Malú. Malú, Malú, si ti levas o tema das sillas de ferro, por favor, quítamase. Porque que pasa ahora? Que vamos con pantalón corto, chántasenos o ferro nas cachas e nas pernas, e iso é unha desfeita, que te chei todo rojo, que te che unha marca horrible, o sea, de repente sentaste bien e levantaste con celulitis. Sí. Sabes, e é horrible, e chantaste e é frío, é todo iso. Joder, se querían facer, como se chama, unha tortura china, pois fixaste de lo ben. Ahora, se quixaste de facer para el tiempo de ocio, fixaste de lo mal. Eso é lo Creo que falei ben, non? Sí, e aparte a veces Pero hai falei algunha que perfecto. teñen remaches e enganchan os pelos das pernas. Como as sillas dos colegios que che enganchaban aquí atrás. É que os dabas pelos. calva. Que é como, mira, se non é joder, parece. Sí. Que é para que a xente non vai ás terrazas, para que a xente non vai ás escuelas, facerme sillas como é debido, coño. É curioso, porque non costa tanto. os que non iban ás escuelas son os que ahora sí que queren ir ás terrazas. No, pero casillas que hai agora, que hai unhas dun plastiqueta así durete, que son unha maravilla. Unha maravilla tampouco, pero polo son menos... unha maravilla, xa son unha maravilla. Pero, por favor, non me teñades sillas de esas de metal, que aparte sentaste tan frías, e depois outro día sentaste do sol e queiman, é como, tanto va mal. Ou as cambiamos, ou hai que normalizar levar cada seu cojín para puñer debaixo do cu. Eso tamén estaba. Sabes, levas Cojincito. o teu, como se chama? Cojincito. Non é un cojín, é o de sentar así que levantas. O cojín. Un cojín. Que cada un leva o seu e listo. É verdad. Non é mala idea. Non é mala idea. E aparte así non poso o cu onde sabe Dios que non puxo. Ai, sí. Porque claro, esas de ferro, imagínate que se xuntou Non falemos deso, un peregrino inglés que leva a peidos toda a tarde e sudándolle as pernas, sentas aí, placa, e pois estás ti onde hai peregrinos ingleses, en Sada, por exemplo. Terá que ver. Sí, en Sada hai de todo. Porque veñen co barco, non? Hai de E todo, hai de todo. Esa hai de todo. Bueno, e entón vaste sentarte despois. Seguro que é a auga de outro que tomou unha auga. Ninguén toma auga nos bares. No, É sudor. É sudor puro e duro. Que asco. Hai xente que está loca por ir ás terrazas, é a mesma que agora, neste tempo, está loca por ir comer á playa. Ai. Haberá maior sufrimento neste mundo que a xente que quer ir comer á playa, que te obliga a ir comer á playa, e despois estás a buscar unha sombra, non hai sombra, tens que comer a pleno sol, unha puta mierda de ensaladilla que levastes nun tupper que seguro que leva quinoa. Esa cousa túa de vosa casa. Pois Si non non, hai quinoa. Galicia nada máis que comedes vos. Pois arroz. Pero sempre se leva unha ensalada así fría, unha cousa así Claro. insípida, e a comela aí a 80 grados baixo o sol. Que é precioso. É precioso. Non é precioso, precioso pero comer- é é precioso precioso ás comer na 3 praia. e ás 6 da tarde é igual de precioso. No, pero é precioso comer na playa, sí. Como? Con cartos. Que che vei traer a túa visita, que che veio o señor a servir, pero Sí, un bar. comemos na casa e imos despois no coche, tranquilos. Eso chámase ir a comer a un bar, Aí sí, aí sí. a pie de playa. Pero eu, hostia, que eu teño comido moita area, moita tortilla con area. Hombre, sí. Filete empanado con area. Bueno, con todo... Empanada de mexillóns sin nada de area. Que dices, que pasou aquí? Como pode ser isto? Está todo ao revés. Con todo isto, justo moitísimo que veña o bo tempo, A ti sí. A min, unha cousa que me jode das terrazas é que se che canta a caña. Sí. Que sempre hai o típico que di, por que lle das tempo? Ao que levas 8, tardas máis en bebelas. E Bueno. gústame estar dentro, co bar vacío. Aparte hai un ruido, se ten tragaperras, no verán, con todo cerrado e oscuro, metido dentro, e mirando para da fora da terraza. E... Eso é o que é un bar, é a túa habitación.
Ese ruido é o do ordenador. Oye, é verdad que teño en YouTube, teño Sonido tragaperras. sonido ambiente tragaperras. O sea, hai quen pon unha cacharela ou sonido de lluvia en la ventana, eu poño sonido tragaperras, 6 horas de tragaperras. 1, 2, 3, avancen! Vale, pois nada, con isto xa está. Acabamos con as... Xa falamos do tema do calor. Por favor, hosteleros, quitad masillas de metal, eso sí que é o principal. No, pero non é culpa dos hosteleros, que lle deu unha subvención á Xunta. É verdad. Ou a ONU, que non está para nada, que a ONU, xa que non fai nada na vida, pois polo menos que deu unha subvención para que as sillas dos bares... E aparte, vou dicir unha cosa, venlle ben a ONU eso. Porque ahora mismo chegan os países ali e tal, en plan, haberá que facer algo co de Palestina, estamos co das sillas. O que acabemos co das sillas, poñémonos con eso, que non podemos estar a tres frentes. Venlle ben. Venlle ben, eu creo que lle ben este cousa. Ben. E eso que as terrazas fetén, Hombre... pero con cabeza. Vamos a ter cabeza nas terrazas. A veces é como se quixeras follar 6 veces. Tens que saber que é mellor follar 3 ben. Sí. Non sei que este tema estou falando por Vale, como anda Beca, logo? A nosa sección de sempre. Que? Vamos a ver, non me tens que berrar a min. Non Tens estou que dicir berrando. a xente, É a vamos miña que a forma de sección falar. como anda Becan, non. A sección como anda Becan, veña, espabila. Algo como fan no telediario, fan así. Non, no telediario. Bueno, e agora vamos, que pasa en el mundo? Que canto telediario, bicho. Son moi agresivos ahora os telediarios. Ah, sí? Entonces eu aprendo así deso tamén. Eu Bueno, deixei de ver o telediario. é para que aprendías que me achada. Non, é que van en traxe, mirante mal. Verdad que están moi Son serios. como os tíos gilipollas nas comunións, sabes? Que tes un tío que é gilipollas na comunión que vai mirando por riba do ombro, como... Os telediarios son así. Están dicindo como está o mundo e ti aí tranquilamente nunha terracita. E é como, señor, eu teño que seguir a miña vida. Eu ojalá puidera fazer algo para cambiálo. Pero se non consigo que me suban o sueldo, vou conseguir que se deixen de matar. Eu creo que en principio o meu poder chega hasta onde pode ser. Pois si, tens toda a razón. E para mí pareceme que o que diste que están moi agresivos e que che están botando, é como se fora culpa túa todo. E como, non estás suficientemente preocupado porque está morrendo xente. Hombre, non. Porque teño outra cosa na cabeza. Non me fagas sentir peor que xa me sinto mal de por sí. É verdad. Pois eso, que eu aprendi moito dos telediarios, por eso son así. Tío, usos a ser de mandaricas e a romper a cabeza a xente que dá un dios. É todo penurias, sempre ves con... Esa xente que ven sempre con penurias. todo. Xa falamos deso. É verdad. Xa rajaste deso, sei que che jade. Necesito junio ya, A sección como anda Beckham. Eso Voucho é. contar a que anda Beckham. David Beckham é unha persona maravillosa. Porque, ademais de ter o carné xa de galego que xa ayudamos nós, xa o mandamos por seguro antes de onte. E xa está a ganar a medalla Castelao. Xa Sí, está a ser galego... Ímolo enterrar no panteón dos gallegos ilustres. O mellor... A mellor por fora, pero ímolo enterrar ali. Bueno, todo. Por la lei de Galicia. Cualquiera que sea. Sí. A lei de Bueno. Galicia é o reglamento fitosanitario dos sulfatos. Esa é a lei máis fuerte que hai en Galicia. Quedouche moi ben a palabra. Vale, Beckham, ademais de ser super galego, o que é unha señora... O sea... É gallego e señora. É gallego. É unha señora gallega. Sí, é como túa tía, sabes? Por qué? Porque Beckham agora o que se dedica moito en Instagram é en historias a felicitar o cumpleanos a todo o mundo. El, se non é todos os días, cada 2 días felicita o cumpleanos a alguén. E poñe a foto máis fea que ten. Ainda hoxe felicitou ao seu irmán e puxo a foto máis fea que tiña. É verdade, é un hijo de E puta. fixo por joder, en plan, espero que te guste a foto. Sabes? E está todo o día a felicitar a xente, parabéns, meu. Eso, pero en inglés, digo. Sí, sabes? pero di para ver. Sí, é unha señora gallega, completamente. Ti crees que- Falta de mandar stickers non sabes. e gifs por WhatsApp de feliz cumpleaños e globos así para arriba, que fan moitas señoras, sabes? É moi así. Que sabes que a veces as señoras, claro, todos só teñen gifs de cumpleaños e de que tengas buen día. Sí. E a veces... E algún de rezar para que así, de rezo para que todos estéis bien. Que é como, non foi usted a misa en su puta vida, señora. Que re que me manda un gif de rezo para que esté bien. Bueno, pois pues eso, así que Beckham felicita cumpleaños, Sí. aniversarios e demás. A todo o mundo. Moi ben, Beckham, así me gusta, que fajas familia. Entón, ademais de ser super galego, é unha señora. É unha señora galega. Deixémolo aí. Outra cousa que fixo Beckham
está anunciando un documental de cando ganaron o triplete. Ah, moi ben. A ti sabes o que é un triplete? Triplete, a ver, isto, hasta aquí chego. Triplete son 3. E triplete, 3, 3 tes. Tini, tini, tini. La triplete, tini. É iso. De cando a plantilla do Manchester United se follou toda a Trini. Tini. A Tini, eu chamo Trini. Gústame máis Trini. Digo, que será eso? Tini. O triplete é cando ganas os 3 títulos máis importantes da Copa da Liga e da Champions League. É que me dixo que son os máis importantes. A xente que lle importa o fútbol non o vas a ir decidir que non... Que pensas que un partido de fútbol ten a ver lavadoras? Non, terá que ser esa xente. Isto é o máis importante. E usted gana el triplete. Moi ben. Hostia, triplete. Que sería un triplete para o gallego? Os premios máis importantes para un galego? Non, a súa... Porque o triplete non é que sean os premios máis importantes. O importante é que fixeches á vez. Ai, a vez, pero esos son moito O requisitos. mismo ano, hai que facer os 3 tras. Pois supoño que será ver as 3 orquestas máis importantes no mesmo verán, non? Churrasco, LK e Estrella. Hostia, todo xunto. De triplete. O triplete no mesmo día beber licor, Estrella e comer churrasco. Claro, ese é o triplete, non? Xa é un triplete, sí. É un triplete, bo. Facer botellón, ir ver unha orquesta e follar, son super triplete, Pero é moi exquisito. É moi Hai exquisito, que moi poucos lo consiguen, pero... Pero tremendo triplete, Porque hai veces que se van ao botellón, despois a última parte se complica. Sí. E conseguir as 3, cuidado. Non é fácil, eh? Non é fácil, iso é un gran triplete do galego. Triplete. Non é fácil dicir triplete con aparato. Estou me dando conta. É deso que ti tes experiencia a falar con cousa na boca. Sí. Que máis triplete pode haber? Para un galego. Para un galego, triplete. Un triplete para un galego sería, cando éramos pequenos, que vías o xabarín, comías un bocadillo de nocilla, e despois Non facías os deberes. non facías os deberes. Eso é Era o un triplete todos os días. Fumar un pitillo, xogar a tragaperras e beber un Lario Escola. É que che inviten. Eso é o cuarteto. Coa triplete. Non, de que che inviten pode haber outro triplete. Claro. Ir a un bar. Ir ao bar. Que che poñan tapa. E que che invite o vecino. Oh! Tremendo triplete. Esa é super triplete. Me vou mellorar. Ganar a partida. Como era? Que che poñan tapa. Que che poñan tapa e que che inviten. Fuá. Fuá! Eso sí que é tremendo triplete. Viaza. E non hai premios para esa xente. Debería haber. Que consigo fazer todo eso. Fuá. Ah, xa sei. Non ter moito traballo. Que non che rompan a cabeza e que o jefe non teña razón. Sabes destas veces que o jefe lleva aí do revés? Sí, Que esas están moi ben. Esos son uns tripletes moi bons. Despois tamén, hai un que me gusta moito que é ir de vermú, empatar ca comida e a noite ir de festa. Ai, triplete. Hostia, iso é como... Cuidado, Tripletón. Sí, mola moito. Eu creo que... Bueno, haberá moitos máis, pero bueno. Pero igual, isto tíamos que haber pensado antes. Pero claro, como a todo o programa habría que telo pensado e non vamos a falar. Non houve tempo, non houve tempo. Non houve tempo. Que? Eu estou unha frena dole, sonte. Para que repites o que dixen? Porque así parece que sei. Sei do que digo. Non estarás facendo repetir o que dixo eu e depois cortarme a min. Que eu non estou vendo programas. Non me jodas, Pois parece moi graciosa, as frases. Vale, que máis? Beckham fixo un anuncio de... Como lle chaman? De patacas fritas. Non che sabía patacas fritas. De Leis. De Leis. Sí. De Leis, anunciou o Doga. No, anunciou bolsas de aire. Ah. Que me gusta máis chamarlle. Sí. É que non para, Beckham non para. Despois... Pero anunciou patacas fritas. O cabrón, todo lo bueno. Patacas fritas, non anuncia... Sí. Eu que sei, porquería, un jumpers. Que tan bons, pero... Pero non son os Pero a Leis. pataca frita... A pataca frita... É o número uno. O número uno. É o número uno. É a cerveza das bebidas alcohólicas. É o que todo mundo quere, Sí. non? Xa non É universal. Xa non é que sea o que todo o mundo quere, é o que non lle disgusta a nadie. E iso é o importante. Iso é importante. Por exemplo, que está triunfando ahora mismo? As cousas que non disgustan.
Nós non triunfamos porque ti disgustas a moita xente. Empezando por teus pais. Eso haberá que falar un día desto. Despois falamos disso. Claro, ti ahora mismo, que música é a que máis triunfa? Que non disgusta a ninguén. Non a que lle gusta moito a alguén. Sí, terra. Que influencers triunfan? Os que non disgustan a ninguén, os que non se meten en nada, os que non fan chistes de dirás, puta, porque son inteligentes. Ojalá teres a inteligencia. Bueno. O sea, que máis money para el señor Beckham. Máis money. No para, Beckham é gallego. É señora, eu creo que é de Santa Comba, porque non para de... Para que necesita máis cartas? Pois sí que é de Santa Comba, porque sabes que lle gusta tamén mandar. A que mandou? Mandou a Messi, porque ahora é o jefe de Messi. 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 Un gallego. Toma. Toma. Lionel. Toma. Aprétate esa. Mandoulle a Messi a que lle fora dar unha charla aos chavalitos que xogan ali ao fútbol na canteira. Ai, é como estes xogadores de regional que entrenan os alevins do seu equipo. O Messi cual. quedou pa eso. Sí. Bueno, quedou pa eso ou mandoulle Beckham. Mandoulle, porque é o jefe. Como é isto de que... Jefe, Sempre hai unha rata máis peluda? Non. Como é? Sempre hai un pez máis grande. sempre un gas para matar el pez. El pez. Sempre hai un gas para matar el pez. É unha modalidade nova que hai agora. Pero é iso, sempre hai un... Sempre hai un Goliat para su Godzilla. Bueno, xa está. Sempre hai unha escopeta para un jorrión. Non, sempre hai un... Sí. Sempre hai un cabalo cos collóns máis grandes. Exacto. E Messi lo barrió a David Beckham. Lo barrió. Ti faz o que eu dixo. Son o mellor. Sí, non E que hoxe teño día libre, bueno, pois vai a ter Pois- día libre aquí a... Pois limpa as ventanas. Campeón. És un campeón. E ao final, o único que importa, os cartos. Tal cual. Por moitas voltas que lle deamos, dinero. Bueno, Ahora, eu prefiero estar tranquilo, ser feliz e ter cartos aparte porque te axudan. vale, pois está aquí o de que fixo Beckham, vale? Sí, xa está, non fixo nada máis. Non fixo, bueno, fixo moitas cousas máis, pero non imos contalas todas tampouco. Quero contar algo sobre nós, os chicuritas, que resulta que saímos na televisión. Bueno, na gallega. Bueno, na gallega. Que, a ver, Na televisión é... a como... É YouTube, É como é decir- YouTube pero que ve miña abuela. Sí, o YouTube das jubiladas. A gallega é como traballar nunha orquesta. É dicir, eu traballo nas orquestas. Estar nun dúo. A ver, está ben, Sí. está ben, e orgullo e a tope. Sí, hai cartos, pero non tanto. Non eres a gran, non é a gran parada. Pero- É dicir, que enche dera. Pero bueno, moi bien, Aparte que xa está cobrado, que sea máis importante. Di mil amores, Oh, outra vez chama, outra vez cobramos. Bueno, hombre, non lle baixo un céntimo. Bueno, pois salimos na televisión porque fixemos uns pequenos vídeos. Fixemos uns pequenos vídeos de sketches para un programa que se chama Xeracións, o concurso, un programa do que falamos fai tempo porque estuveches ti traballando que dixías que ibas regalar un coche. Vou regalar un coche. Bueno, ti directamente Vou regalar... no. Bueno, No, como que? Regalino eu. Iban dar un paquete de fosquitos e xe, poño eu un coche. o de meus pais. Os collóns. Xa, non podo sangrar un día máis de meus pais que non van agardando os días pola calle. Dice, xa teus pais, hijo de puta. Pois resulta o programa Xeracións, o concurso, que se vota en principio os lunes á noite. Os lunes á noite. Ata, bueno, salvo novedad, que se suele dicir, os domingos á noite. Perdón, os lunes á noite. Entonces, os lunes á noite o programa este de Xeracións. E nós temos aí uns vídeos, tal, que son uns pequenos sketches e tal. Vale. Que pasou? Veu no miña nai o programa, non? Sabía que ibas a ler e veu, non? Entonces, miña nai, cando saín eu na tele, o primeiro que fai é coller o seu móvil... Pero hai que explicar antes. Foron uns vídeos, uns pequenos sketches que gravamos na túa casa. Gravámonos na miña casa. Bueno, aquí, uns vídeos foron nesta parede que temos aquí atrás, E outros ali no teu salón, porque che facía a ti ilusión no meu salón, que, A ilusión de non ter nin que baixar. Exacto. Foi a ilusión que che facía Esa a era a ti. miña ilusión, non ter que salir da casa. Para que depois son eu. Entonces, bueno, eso, collimos unha parte do salón e puxámonos a gravar aí.
sin mover nada, tampouco. Non te crees que dixemos, bueno, vamos a poñer aquí isto. Non, tal cual está. Tal cual queda. Somos nós Spielberg para andar con movimientos de cosas, no. La realidad es lo que es. Claro. Si ao mellor nos chaman de Telemadrid, pois temos que mover cousas para que parezca Madrid. Pero como era para a Galleja, pois unha casa galleja valerá. Telerealidad, Gran Hermano, 24 horas, la casa en directo. Pois eso. Entón, miña nai veme na televisión, que é o primeiro que fai, colle o móvil, manda un WhatsApp ao grupo da familia. Ostras! Orgullosa ella, ella orgullosa, porque na televisión saleu o seu mueble. Concretamente dixo, que ben luce o meu mueble da sala. Que ben luce o meu mueble da sala. Esa foi a mensaxe de miña nai ao grupo da familia cando me veo a min salindo na televisión. E vou che dicir unha cousa, tua nai non é carpinteira, porque se polo menos o fixera ela, tería un sentido. Pero non, ese mueble que elegín. Hasta que non é caro, que seguro que é de Ikea. Más que a súa Moi bien, Ikea. Que orgullosos estamos de ti, Ikea. Desa xente que fai as cousas ben, non como a outra. Despois, que pasa? Que sale un vídeo de Marcos que está facendo un pouco de unha persona un pouco máis de... Galleja de vello, que é o que queren. Un pouco máis de edad que ti terá, o personaje ese. Bueno, é un señor maior, non? Ten colgado un paraugas do lombo. Vamos ir por aí. Ten colgado un paraugas do lombo. Entonces, Marcos fai de vello, ten colgado un paraugas do lombo. E aí entra o meu pai, orgulloso tamén el. E dille a miña nai, mira que ben, o teu paraugas é famoso, sale na televisión. Bueno, aí está ben. Quer dicir, porque teu pai a min non me conoce e o paraugas leva anos con el. É verdade. Teu pai aí un 10, agora tua nai. Ese foi o apoio que recibín dos meus pais, moi ben, porque eu, vou te dicir unha cousa, eu todo o apoio que quero, que ninguén me insulte. Eso é lo que vamos. Entonces, chapó. No insulto, el nuevo halago. Tal cual. E bueno, que eso, se queredes ver os vídeos, vamos seguir votando os luns á noite na TVG. Ao mellor, se tal, ímolo subindo nós tamén, xa veremos. Outra cousa, falando desto, tamén te quero contar unha cousa de miña nai. Non para tua nai de facer cousas, arre Dios. Ten máis movimiento que los precios. Quero me obligar a tomar chupachus de CBD. Perdón? Chupachus de CBD. Que é un grupo de K-pop. Non, xa te expliquei un día que o CBD é a marihuana, pois a parte que non coloca, a parte sin gracia, vale? Entón, miña nai comprou chupachus de CBD. Quere que lle comas a emparada ou currusco. Quere que lle tomes ao cubata os hielos. Quere que te vayas deitar con algén e lle lambas os pelos do cu. Todo lo malo. Eso é o que quero tu nai. Pois eso, quero me dar chupachus de CBD e eu dixo, non quero. E mírame, en plan, en plan, Dios, como criei esta filla. Non se me droga nada, que porquería. E bueno, con isto xa estaría este tempo tamén. A tua nai vexo que lle gusta moito facer este rollo de que aburrida. Non se toma un chupa de CBD como la moderna de su. Pois un pouco así. Vale, quero contar unha cousa. A semana pasada falamos de que do bólido de luz que atravesou Galicia e Portugal. Sí, é verdad. Que deixou unhas imágenes el gran fogonazo. Que cousas se perden en Galicia, non? Que pasa un bólido, chamanlle bólido de luz. Cando estaba aí, gran fogonazo. Gran fogonazo en Galicia. É que non sei quen lle puxo o nombre, pero bueno, era mellor así. Alguén da fora. Un periodista de La Voz de Galicia. Alguén da fora. Entonces, houve xente que pensou que eran extraterrestres, houve xente que, como contei aquí, que pensou que viñan os rusos, houve xente que pensou que eran bombas da festa e as luces das orquestas, bueno... Houve xente que pensou que lle estou para a bombona. Houve de todo. E había un vídeo duns galegos, duns chavales de galegos, que cando gravaron o vídeo, era un vídeo maravilloso, porque gravaron ese fogonazo de luz polo ceo azul precioso que estaban facendo hamburguesas no seu camping gas. E nós falamos desto, puxémoslo en Instagram, e que pasou? Apareceron os chavales. Ole! Apareceron os chavales e deronnos explicacións do que estaban facendo. Que non pedidas tamén, si que pedimos. Sí, sí que pedimos, sí que somos cotillas de cuidado. Somos curiosos, é por curiosidade, non é por nada. Somos curiosos, somos como os de Sálvame, curiosos. Curiosos. Entonces, vou dicir cal é o mensaxe da persona.
Pero ademais ímolos delatar aquí diante de todos, sin ningún tipo de escrúpulo. Sin escrúpulos. Eres usted la María Patiño peor. É que puxo un... Hostia, sí que te pareces a María Patiño. Puxo nun comentario público, quero che dicir. A ver, enfádate. Hostias, la Patiño. É máis a Patiño é gallega. Sí. A ver, son filla. Fai aí como faría María Patiño. Ai, que María Patiño, para empezar, necesito gafas. Aquí las tienes. Tengo aquí una mensaje. Un mensaje. Un mensaje, una exclusiva. Hostia. Kiko, tiene que ver mucho contigo. ¡Cuidado! Eu son Kiko. ¡No dejes de soñar! Bueno, exclusiva. Mensaje dos chavales do bólido, vale? Espera, que non se está entendendo, dame as gafas. Ou Mensaje- facemos María Patiño ou facemos Bólido. Sí, Pero Bólido. outro día vai vir María Outro día Patiño. ven María Patiño. Mensaje dos chavalos do bólido. Din, estábamos nun rally que íbamos quedar a dormir e ao final tivemos cena con espectáculo. Hei de dicir que as hamburguesas estaban buenísimas. Iluminación, 10. Pero pareceme un planazo. Que che parece? Rally, hamburguesas Espectáculo. e Bólido de luz. Vaya triplete. Eso sí que é un triplete. Pero a xente planea de puta madre. Tal cual. Porque vamos ver o rally e vamos quedar a dormir. Lo va a un camping gas e unhas hamburguesas. Totalmente por si acaso. E E nós dicíamos, bueno, eu supuxen que estaban nun rally. Que daba todo a pinta. Pero ti non sei que especulastes aí, ai, isto é un misterio, isto é un misterio. Pois mira, misterio resuelto. Unha pena porque o misterio está resuelto e hoxe tiñamos conexión en directo con Iker Jiménez. Vamos facer isto, sabes? Pues nada, Se non queres, non, adelanta. Unha pena porque hoxe tiñamos conexión en directo con Iker Jiménez. Témolo o teléfono. Dai o teléfono, é mellor. Que non ten que vir hasta aquí, hombre. Bueno, entonces, nada, que é unha pena porque tiñamos aquí a Iker Jiménez para que nos resolvera o misterio. Pero bueno, xa que veo aquí que non quede en balde Iker Dame outra Jiménez. mellor. Polo menos que Iker Jiménez non viñera en balde. Entonces, bueno, temos aquí para resolver o misterio da xente que estaba comendo hamburguesas no medio do monte o día que pasou o bólido por Galicia. Boas noites, Iker. Hola, buenas noches. Hombre, Iker Jiménez, Que pasó? estás moi cambiado, non? Porque a dentuda anda a romper os collóns que non podo andar de lambido por aí adiante e que teño moita entrada e mandoume poñer unha gorra e vestirme mala juvenil. Que dis que senón que marcha co cantante de los coleguitas. E vexo que lle paga ahora Ratibrón, Iker Jiménez. No, pero compro moito, porque o extraterrestre teño moito retibrón. E eu teño que ter sempre comida para os extraterrestres, porque veñen pola casa moitos extraterrestres. Que yo Eu fixen amistad con os extraterrestres. Sí. Vou eu alá, veñen eles aquí. No, en que? Son o padriño dun extraterrestre pequeno. Como lle chama? Ao rapaz, Sí. non sei pronunciar. Clink, clank, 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 clank. Kylian Mbappé. Pode ser, É pode outro ser. nombre que eu non Son sei. padriño de Kylian Mbappé, é verdade. É que un nombre que non se sepa pronunciar é o único que se me ocurre. Sí, Vale. pois é eso ando, eu... É padriño de Mbappé, vale. Bueno, dun extraterrestre que se chama Mbappé. Non, dos dous. Ah, vale. Do extraterrestre é máis de Mbappé. O de Mbappé foi pedir o macarrón, o presidente de Francia. Vale, pois moi ben. Nada, só unha cousa moi rápida. Porque... Se é rápida, apura. Se é rápida... Vale, a ver se nos pode resolver un misterio, Iker Jiménez. Que A facía... hoja molla. A máis grande o misterio. No, A donde vamos? Depende onde che mando o GPS. Que máis misterio quero saber usted? Vale, pois un misterio de que había uns chavales no medio do monte fritindo unhas hamburguesas no camping gas o día que pasou o bólido de luz por Galicia. Entonces, que estaban facendo ali eses chavales no medio do monte? Quero saberlo. Fumar porros. E eles dirían a mamá, vou a un rally, vas a fumar porros, chaval, e tua madre lo sabe. E seguramente te encontrou marihuana e dixo, vou a deixar porque tonto xa é. Porque xa quito, non lle vou quitar que ahora xa non arreglamos nada. Pero, non... Quero dicir, eu pensaba que ao mellor estaban no medio do monte por algún ritual, así... O ritual de fumar uns buenos porros.
Pero non hai así ningún misterio de que ao mellor hai uns extraterrestres ou uns seres doutro galaxia ou doutro... Ao mellor non é doutra galaxia, é doutro espacio-tiempo. Sabes o que pasa, María Patiño 2? Que os misterios cobros. Eu póñome poder aquí fantasioso e hablarte del Bigfoot e hablarte de... Perdón, del que? El Bigfoot. El Bigfoot. Bigfoot de Mediterráneo, Bigfoot tropical. Bifiter. Biofrutas. Ah, vale. Eu podo che falar aquí de misterios, podo che encher isto, podo che falar o misterio máis grande da humanidade, de casos únicos como unha persona que está cobrando según o seu traballo, podo che falar de moitas cosas, pero eu eso lo cobro. Entonces, ti agora ves aquí con un montante económico, chegamos a un acuerdo e eu faloche de misterios. Por exemplo, que podían estar facendo eses chavales así, moi misterioso, ou mellor un misterio grande que hai en Galicia. Estabanlle depilando a espalda a gallos. E estaban fritindo as hamburguesas porque despois botenlle ese aceite pola espalda e eso barrio pelo todo. Ah, vale. Pero eu eso teria hecho que cobrar, por eso non Pero che vou contar. eso é un misterio que se fai no medio do monte unha noite de xiada. Non había xiada, Ai, non había. porque se non callo o aceite non lle callo o pelo. Vale, pois nada, misterio resolto, non? Misterio resuelto, outro éxito de Iker Gil y Mémez. Que? Nada, queren marchar ou prefiro quedar? Ai, eu como usted quiera, usted me invocó, eu agora le doy pa'lante. Vale, pois por mí xa estaría, vale. Por usted xa estaría claro, molestoume, fíxome vir, fíxome poñer a gorra e agora que xa non lle fai chiste a trapallada esa di, ala, arranque. E aparte, vin a correr, teño aparcada a nave del misterio en doble fila, que non veña ahora a grúa. La nave del misterio é un bólido. Un coche, refiérome, non un fogonazo de luz. É un coche. Bueno, un coche. A ver, é un Renault 5. Eso é un cochazo, sí. Vale, pois nada, se quero ir a quitalo xa, porque non veña, creo que estou escoitando os policías locales, pode marchar. Ah, estás escuchando os policías locales, que estás escoitando? Unga. É o máximo ruido que fai un policía local. O policía local para fazer ruido teríase que mover. Eso sí que é un misterio. Mira, un día veño aquí e digo, como fa o policía local para estar tanto tempo sin fazer nada e que non lle salen llagas? Porque iso tamén é un misterio importante. Quere falarnos de eso? No. Vale. Dixen outro día. Pois pode marchar. É un misterio. Señor, usted pode marchar. No, ahora que vin, me quedo hasta el final. É que creo que o actor que está facendo de Iker Jiménez lle vai quedar a Jorxa un pouco... O actor que está facendo de Iker Jiménez, señorita, pode estar falando así durante horas, porque en realidad é su auténtica voz. Lo otro es el actuación. Eso es el auténtico misterio que hai que resolver en Galicia. Eso, y por qué te han visto usar pelo de collón nas cejas? ¿A cando ese hombre? ¿De dónde sacó eso? Te dá os collóns peladillas. Te dá o pelo dos collóns, como se chamaba isto que facían antes as chavalas? Ceja al hilo nos collóns, te has visto usar. A depilación brasileña. Ceja al hilo, dixen. Por que me quitas o gililleo? Escoite, señor Iker Jiménez. Gil y Mémez. Vale, Gil y Mémez. Señor Gil y Mémez. Faltei che a ti. Usted puxo unha jorra e non está dando a cara, pero a mí sigue me vendo. Ah, sabes, é problema suyo, Deixe señorita. de insultar ás persoas, por favor. Bueno, un placer. Outro día, si los queridos teleoyentes quieren verme, pues... Buscamos un disfraz acorde. No. Non fago máis unha mona. Vale, pues nada, chao. Hasta luego. Hala, chao, hasta luego, un placer, y que los tiempos del misterio no os oculten la verdad. Siempre estaremos aquí para arrojar luz y zumbarnos como libres. Hasta luego, chao, TikTok. Marchou, Iker Jiménez, cando me marcha avisade, me perdías. Marchou. Vale. Marchou. Marchou e que non volvo. Queres beber auga? No, non. Vale. Pues nada, wow, que te parecestes, Ok, que pasou? Veo aquí Iker Jiménez. Iker Jiménez, aquí? Iker Jiménez. Hostia, Está peor do que pensaba. está mal. Estaba Pois fatal. sempre vai moi ben vestidinho, No, en pois traxe. veo feito un asco e cheiraba que me estaba. Hostia, pa unha cousa que tiña. Botouse ao alcohol. Hostia.
A ver se é das tonterías que di. Non, home, non. Eso é de drogas máis duras. Bueno. Eu conozco moito alcohol e moita xente que lle pega ao alcohol e non andan a ver extraterrestres. O peor é que agora sabe o camiño e vai ver máis. Bueno, vale, vamos a falar outra cousa. Descubrín unha cousa hoxe que te vas a quedar con el culo torcido. Pero que veña a patiños e a exclusiva. Vas a quedar co culo torcido. Estráñame bastante que ti me descubras nada a min Non há, vouche descubrir o que non sean nuevas enfermedades sexuales. Eso falamos outro día deso. Pois, estuve investigando, porque eu agora doulle moi fuerte ao fútbol. Perdón? Doulle moi fuerte ao fútbol. Sigo aos xogadores todos en Instagram. Que dalle moi fuerte aos cachondos, ao mellor. Sí, correcto. Pero Sabes que na frase doulle moi fuerte ao fútbol, xa se sabe que non. Por que, como se diría? Un futbolero como diría? Nada. Nada. Ese punto, non tens que andar anunciando. Ninguén anda dicindo por aí estoy consumiendo muchísimo balompié. Non. Pois eu sei. Ti estás consumindo moitísimo balompié. Unha cousa exagerada. Entonces, entre todos os futbolistas cachondos que lle empecé a dar a seguir en Instagram, no medio colouseme Iago Aspas. Pobre home. Fará falta faltarlle unha persona 10. De persona a tope. De persona 100%. Pero que pasa? Que estuve investigando un pouco sobre él. Entonces, vai un chaval e non nos puxo un comentario sobre Iago Aspas nun vídeo noso que di o seguinte: falando de resacas de Iago Aspas, aínda me lembro cando miña nai tuvo que levalo a un adestramento porque viñen os dous de festa dende Cangas do Morrazo e o chaval non daba feito para coller a moto. ¡Oh! Esta historia é buenísima. Iago Aspas ídolo absoluto. Ya lo era, pero ahora mucho más. Iago Aspas, como viña de festa unha vez, non daba nin encendida a moto. a nai dun chicorita que temos nós un seguidor, Tuvo que leválo a ao traballo, ao entrenamiento, a traballar, porque ele non podía coller a moto siquiera. Isto Xa que vai a entrenar en moto, pareceme. No, é que, espera, primeiro de todo, se Iago Aspas algunha vez ve isto, por favor, que poña un ok. No, Un like. No, que entonces saberá a xente que é verdad. Que poña un emoticono dun edificio. E nós sabemos, o que sabe, el pon un edificio aí. Se algunha vez ibas a ir a entrenar e non daba nin arrancada a moto, pero como tes que ser? E tu este que pedirlle a unha veciña que che levara. Unha veciña ou Bueno, unha mami. O caso é que como tes que ser de genio? Xa, ir de festa a Cangas e ir borracho para entrenar, eso xa é de resaca, de gallego. De resaca, ninguén dixo borracho. Bueno, de resaca de bailes. Bailou tanto Aspas, bailou tanto que non podía ir a entrenar porque estaba moi cansado, non daba subido na moto. Pero é que vai de festa, pilla un resacón e depois iba en moto. Iba a entrenar, ese é un juvenil clásico, tú sabes cantos amigos teño eu que iban a entrenar en moto que non daban encendido a moto por quedar borracho. Pois que che parece? Que Iago Aspas é un... É o número 1, non tes unha pegatina, que alguén nos manda unha pegatina de Iago Aspas que queremos. Non teño de Iago Aspas Quero che pegar nin aquí solo na cromo. casa. Ai, necesitamos un cromo de Iago Aspas, temos que... Onde se compran? Non se poden elegir os cromos, pero vamos a ver, año de 2024 e os cromos veñen como unha balsa sorpresa. Claro, porque allí compras máis hasta que ches algo. Que invente eso de mierda? Un bastante bo, O señor Moncho Panini está bastante contento con eso dos cromos. Bueno, pois sabes que descubrín con todo isto? Como ahora Iago Aspas é un dos meus ídolos. Ajá. E non se me caen os anillos, Eu son do Deportivo, pero eu Iago Aspas é top. Unha cousa non ten que ver ca outra. Ti, por exemplo, eres vegana e o xamón. Hostia, eu xamón me cago en Cristo. Non, como, pero cago me dar a comer, me cago en... O mismo que con Iago Aspas. Non lo consumo, non aplaudo os seus goles, pero, joder, si está bueno. Vale, pois eso. Puxenme a investigar sobre Iago Aspas. E isto é unha cousa que a min me deixou acojonada. Igual digo que outra vez a Iker Jiménez, porque estou acojonada. Mira este misterio, Misterio. Resulta que É o unha irmán... pulilla, me cago en Dios. Tens medo. No, pero sorprendeume que así de día. Perdón. Resulta que Iago Aspas ten un irmán. Primeiro misterio, que eu non tiña... Home, misterio. Eu creo que se os pais follaron máis dunha vez, e ao mellor... Non tiña esa información.
E resulta que Iago Aspas ten un irmán que se chama Jonathan Aspas. Que tendo Iago Aspas un nombre tan Iago, hostia, que ao irmán Jonathan patinaron un pouco, eso xa para empezar. Hombre, por qué? No nombre. Non patinaron un pouco. Joder, un é Iago. Bueno, Iago Aspas. Outro, Jonathan Aspas. Vale. Bueno, home, Vale. ao mellor un querían que fora futbolista profesional e outro que tuvera un taller. Non ten nada de malo. Ah, vale, por eso lle puxeron Jonathan ao que quería que fora futbolista. Claro, e Vale. outro taller. Primeiro de todo, vamos a repasar quen é Iago Aspas, porque non tedes nin puta idea de quen é Iago Aspas. Teño que vir aquí neste círculo. Por onde vai salir isto? Iago Aspas é o mellor xogador da historia do Celta. Eso é correcto. O segundo mellor xogador galego de sempre. Eso é certo. Por detrás de Luis Suárez, Balón de Oro. Un máquina. Eso é certo. Un genio, anotei aquí, un genio. Por si se me olvidaba. Anotei. Un tipo... E isto dixo eu que vale a pena pagar unha entrada por verlo. Porque eu fui no ver gratis, pero pagaría por verlo. Sí, é verdad. É como cando pagas entrada nunha discoteca para ver o de hombres, mujeres e viceversa. Vale a pena pagar esa entrada por ver esa animalada. Ese espectáculo vale a pena. Foi o máximo goleador español unha morea de veces. Ya, pero un canxo de unha morea non é un ni dos ni tres. A mellor sí que son tres, eh? Tres? Non sei cantas son. Bueno, unha barbaridade. Estás facendo igual que Patiño porque tes a información, pero os datos non che pode apretar moito. Claro, cuidado co que anotei aquí, De salvar o equipo de desaparecer, pasou a casi ganar a UEFA. Sí, é verdad eso. Só lle faltou que Guidetti tivera pernas. Algo que é bastante cierto, sí. Cuidado, Cuidado. Temos os millóns de euros que ganou o Iago Aspas. Ai, uns poucos. Xogando ao fútbol. Sí, é verdad. Uns poucos, Uns poucos, Uns poucos. Pode comprar este jalpón, prenderlle lume e plantar palmeras. Non creo que se diga que as palmeras, pero entendo por onde vas. Pois por aí. Millóns de euros. Xogou no Liverpool. Un dos mellores equipos do universo. Que xa sona Liverpool. Liverpool. Sona aí con collón. Liverpool. Ponme un Liverpool cola. É unha leyenda. Iago Aspas, en fin, é unha leyenda. Deixémolo así, é Unha leyenda e a mellor leyenda e o mellor xogador da historia do Celta de Vigo. Eso é indiscutible. Vale. Pois que pasa con isto? Que descubrín que Iago Aspas ten un irmán que se chama Jonathan Aspas, que tamén era futbolista. Ajá. Sí. Isto a mí xa me deixou cojonado. O sea, ten un irmán que xa chámase Jonathan, que xa flipei outra vez, e ainda por era futbolista. Pero isto que é? O sea, non se está flipando. En principio non, pero adelante. A ver onde vas. Que este Jonathan tamén estuvo en primeira división. Despois, bueno, tuvo que buscarse a vida, foi xogar a Chipre, foi xogar a segunda italiana. E antes xogou no Celta. E xogou uns partidos, que, a ver, non xogou moitísimo, pero, bueno, xogou aí uns partidos. E que pasou cando xogou Jonathan Aspas no Celta? Que ganaron a Copa Intertoto. É verdade eso. Boom! Boom! Hostia, exclusiva, non verdad? Creo que a xente xa sabía. Xa sabía. Sí, non estás descubrindo ti. No, pois resulta que o irmán de Iago Aspas, Jonathan Aspas, ten unha copa. E Iago Aspas ten... mierda. Con todo o mi cariño. Con todo o cariño. Con todo o mi cariño ten. O sea, que Iago Aspas é a mellor leyenda da historia do Celta e adventúrome, e vai non ser pa sempre. Pa sempre. El number one. El number one. E se o irmán cativo, sigue en cambio, o que ten é... unha copa. E Iago Aspas? Non. Como te quedas? Con el culo torcido. Entón, tío, imagínate esas comidas familiares, que é a festa do patrón de San Antonio de Vigo. De Moaña. De Moaña. Chega ali o irmán. Aquí manda papá. Tamén do fútbol, e Iago Aspas aí di, iso foi penalti. Que penalti, que sabrás ti, mona. Dixe así. Non foi penalti que cho dixo eu. Pero se estás dicindo o mesmo que a min. Aquí papá, manda papá. Seguro que anda así Claro. pola casa. Entendes? Porque claro, está... Ti crees que o irmán de Jonathan, de Iago Aspas, lle di... Perdona, ti cantas copas tiñas? Que non me acordo. Ti tiñas? seguro Porque que- eu tiño unha, ti tiñas? E seguro que lle fai como fai Belén Esteban. Entonces, Ti crees que Jonathan Aspas lle fai a Iago Aspas? como Belén Esteban. E eses son todos os meus conocimientos que teño sobre fútbol. Belén Esteban
e Jonathan Aspas. Tus dos referentes. Meus dos referentes. O sea, que para ti, o único que sacas en claro do fútbol é joder a unha persona. No, é información. Na que jodes a unha persona. Pero hai xente que non sabía, pareceme acojonante. Porque o que non sei, é máis vello ou é máis novo? Máis vello. É máis vello. Se xa jode ter un irmán vello que che anda a querer enseñar cousas da vida, ti imagínate ter un irmán que ten a mesma profesión que ti e que ten un mérito que ti non tes. Dios. E ti eres a leyenda máis viva que E ti esa leyenda me viu e dixe, che, a leyenda non. Que eu teño unha copa e ti que te tes. Pero... Son así estas comidas, e senón que veña Iago Aspas a desmentilo. Ou Jonathan. Ou Jonathan. Que ten un intertoto. Ten un intertoto. Que do... Intertoto soname un pouco tamén ao nombre que lle poñería un aparato para o peaje da autopista. O intertoto. O telepeaje. Eu poñeríaño a un vibrador que tens que levar metida na perrecha. O intertoto. Ai, está facendo daño o intertoto. Sí. Tamén parece que é algo como que usas para comunicarte. Fálame polo intertoto. Ou ese rollo de moi gallego tamén, de en vez de dicir pásame o chirimbolo ese, pásame o intertoto ese, sabes? Pois nada, e con esta información creo que non podo... Si, arruinache a vida ahora a un rapaz. Non lle arruinei nada. É verdade, ele sigue sendo unha leyenda. Sí, sendo unha leyenda. Pero, xa o irmán, un poquito máis. Un poquito máis. E sabes o máis gracioso de todo? Que? Que despois a intertoto quitaronla. Entonces ahora o pobre Iago non pode. Non pode dizer, ai, eu tamén. Espera que te igualo, non podes. E despois deste mensaje, que te pareceu o mensaje este que mandei? Increíble, non sabía nada desto. Sí que me para máis información. En realidad, vou dicir unha cosa que máis me sorprendeu. Que? Que eu sabía todo isto, Sí. que ti me estás contando. Pero nunca me parara a pensar nesa maldad. Nese jode dun irmán a outro, claro. Ou eu ser boa persona. Claro. Por iso fai falta sempre alguén que sea. Pois aí lo tienes. Vale, e agora vamos a acabar o programa, pero non sin antes mandarlle un mensaje a todos os chicoritas. Hai mensaje institucional para os chicos. Hai un mensaje institucional. Quero mandar un mensaje... É solemne, teñome que poñer eu... Ponte solemne. Aplícame a min tamén. Aplica. Aplica, esta mensaxe que vou mandar agora aplica a todo o mundo galego que este na terra, que este no mar, que este no aire, o sea, que aplica a todo o mundo. A galegos, incluso a xente de Moaña tamén. Incluso a xentes de España, de Europa, del mundo entero, diría eu, que isto que vou dicir agora aplica a todo o mundo. É un mensaje universal, tú. É un mensaje universal. Hostia, cuidado. Quero mandar un mensaxe que moi serio, quero dicir que, por favor, non acumuledes os puntos da gasolinera. Non me acumular os puntos da gasolinera, por favor, vos lo pido, porque non é la cosa máis inútil que hai en este mundo. Porque ti estás aí, acumula. Depois ven un fogonazo, como que veo aí atrás, a un meteorito, chímpanos a todo, e que facemos cos puntos da gasolinera? Aí quedan, non valen para nada, non os podes consumir, non os podes intercambiar por nada, entendes? Ti agora vas cruzar a carretera, levache un camión por diante, e os puntos da gasolinera, que? Porque son, cuidado con isto, intransferibles. Ti agora morres, mátache un camión, levache por diante, e teus pais os puntos da gasolinera non os poden usar. Que me dices? Que te lo digo. Te lo digo. Entonces, ti estás aí, acumula, e quedas sin puntos, quedas sin que che den unhas gafas de Mickey Mouse, sin que che den unha vajilla, ou sin que che den o descuento no gasoil. Porque é intransferible. Entonces, carpe diem. Hai que vivir el día a día. E os descuentos que che fajan no día. Non os acumules. Nin os da gasolinera, nin os do supermercado. Hai xente que leva acumulando puntos do puto supermercado desde o año 1483. Non había nin América, non podía comprar tomate. Hai 200 anos que estamos acumulando para as vajillas e para... A miña nai outro día tocoulle un utensilio de cocina. Que é un utensilio de cocina? A mí explícasme que é un utensilio de cocina. Un palillo por dentes. Que é un utensilio? É un utensilio. É útil? Porque é útil e está na cociña. Un utensilio. Que é un utensilio de cocina, joder? E levaba 73 puntos. Non acumular os puntos. Meu pai outro día tiña ali 30 euros de descuento. 30 euros. Caramba. Ti sabes cantas barras de pan hai que acumular para xuntar 30 euros de descuento de gasoil? Barras de pan.
Pois meu pai compra pan na gasolinera ás veces. É molla. O pan na gasolina. Acumulou 30 euros de descuento de gasoil. Díxome, vaite ali e que cho bote de gasoil a mi cuenta, que son 30 euros e que van caducar. Ali vou e dime, non, é que os puntos da gasolinera son intransferibles. Quieta! Ostras! Quieta! É que che estou pedindo un intercambio de órganos. Quieto! Entonces, non acumular. Pois iso, que non acumuledes los puntos, vale? Nin da gasolinera, nin nada. Entonces, a vivir el momento. A vivir el momento. El día a día. E que nos importa? Digo unha canción. Tini, tini, tini. Todo é un círculo que cerramos maravillosamente para acabar el programa. Pois eso, creo que non me queda máis por dicir deste tema. Ti que dixes? Que te enfadaches un montón por... Enfadeime, porque tiña 30 euros de descuento de gasoil. É intransferible. Home, a ver, eu entendo que non vai ao banco, que che diga eu, mira, el señor Amancio Ortega me dijo que podía quitar aquí 1 millón de euros. Home, mira, que a cartilla é intransferible. Bueno, vale. É que teña que ir ali o señor Amancio Ortega. Pero eu que quero botar 30 euros de gasoil e que me dixan, non, é que usted non é seu pai. Home, xa o sei. Bueno, hai xente que duda. Xa o sei, señora. Entonces, non merece a pena. Estás aí acumulando, pa qué? E nada, con isto quero acabar o programa. Listo, vémonos a semana que ven. E suerte no son do camiño, aos que vaiades. Ai, ostra, é verdade que é o son do camiño. Pasado ben. E, bueno, se hai algunha novedade xa contaremos no programa da semana que ven. Ti vas ir? Eu vou ir. Ti vas ir? Non. É unha actividade fora da casa, para que preguntas? Cando sea o son da miña habitación. Vale, pois vemos a semana que ven. Queres dicir algo máis? Non acumuledes os puntos, que se puxo moi furioso. Vemos a semana que ven. Chau, xiquis. Toma!